Miña nai chamábase Leodora Iglesias Blanco. E fui moi traballadora, fui unha curranta, fui un exemplo para mí na vida. E, bueno, no monte facía, pois, a carretera, fixos a carretera que había, pero toda a man, picando co pico, quitando pedras, apuxando por elas, que non había carretas, nin había nada. Incluso as pedras, as casas, iban buscar as pedras ao monte cos carros, coas vacas. Iban á pedra, para facer algo na casa, un cuberto, iban co carro e traían as coas vacas no carro, puxando con paus e con... Iso acordo meu. Era, cando non había que plantar pinos, pois traballaban nunha carretera, ou senón facían cortafuegos, para que non entrara o lume, facían os cortafuegos anchos, que non sei se tiñan 5 metros de ancho, sí, 5 ou 6. E entonces había que limpiar todo aquilo, cortar a broza, os pinos, para que eran os cortafuegos para que no monte non ardera. E entonces facían eso, e depois facían, cando había que plantar, facían os buratos, tiñan un viveiro, primeiro plantaban os piñóns, tiñan un viveiro, e entonces facían os buratos, en cada burato puñan un pino. E eu iba co caldeiriño e puña o pino para que adelantaran elas o traballo. E pois, claro, así os pinos e eucaliptos, plantaban pinos de dúas razas, que era o da folla miúda e o do país, e pois era o eucalipto, da folla miúda e da folla normal. Eran dúas razas de eucaliptos e dúas de pinos. Empezaban ás 9 da mañán, salían á 1 para comer, comían no monte, e despois empezaban ás 3 e salían ás 6 da tarde. E despois ao chegar á casa, pois facían as cousas que había que facer na casa, todo, e lavar o río, e moer, e todo. Eso. Despois debía traballar no monte todo o día. Levaban o mellor un chourizo, asaban no lume, levaban un cacho de touciño e tamén o asaban, que non había aceite, e asaban enrolado nun papel de estraza que era das sacas de tercerilla que había, e mollaban no cumbiño o papel, e ali enrolaban o chorizo, e metían no lume, no medio das brasas, e cando ardía o papel estaba o chorizo asado. Estaba buenísimo, a verdad. E aparte, cando miña nai non podía ir, que pois iba unha tía con ela, levaban un burro, e iba a miña tía montada no burro, e miña nai chamaba o burro. E o monte había de distancia 9 e 10 kilómetros, para lá, 9 kilómetros, para cá andar. Salían ás 7 da mañán da casa. E que miña nai eran 3 irmáns, e tiñan un fillo cada unha de solteira. Porque daquela, claro, os homes marchaban para fora, e os que quedaban as mulleres solas, e se quedaban embarazadas, xa quedaban. A moitos xa non volvían. Había moi poucos homes, porque claro, despois dunha guerra, había poucos homes. E despois as que quedaban, pois, tiña que criálos elas como podían, os fillos.